O Grupo Provincial Socialista pide que a Deputación de Ourense se involucre no mantemento da escola infantil A Casiña e na busca de alternativas axeitadas que posibiliten a continuidade dos servizos educativos e cuidados para os máis cativos da zona. O futuro deste barrio pasa porque moitos dos pais e nais que viven neste entorno deberán trasladar os seus fillos e fillas a outros centros da cidade de Ourense onde posiblemente haxa ou non praza para eses pequenos. O único centro educativo de 0 a 3 anos que hai nas Lagoas está no entorno do campus da Universidade de Vigo, pero cunhas plazas limitadas tamén para o persoal, traballadores, pais e nais, profesores e incluso alumnado que acude a ese centro. A escola está asentada sobre terreo público no barrio das Lagoas e leva en funcionamento desde 1977, xestionada hai 17 anos por Cáritas Diocesana de Ourense. Os socialistas levarán unha moción ao Pleno da Deputación na que instan a Cáritas a que den marcha atrás na súa intención de pechar o centro e a Xunta de Galicia a que busque unha resposta axeitada para a escola.